31. Que vos parece este toque de Diana deste cornetín? Este cornetín, que é un cornetín portugués, porque é un regalo que lle fixen ao meu fillo un día que pasamos por unha feira de cousas antigas e atopamos isto. Bueno, pois é un cornetín que a saber os toques que deu e as tropas que moveu. É moi curioso o cornetín, porque realmente os que fixemos a mili sabemos un pouco máis desto. É un medio de comunicación total, absoluto. Eu estuve consultando estes días e atopeime páxinas que teñen hasta 65 toques distintos. O sea, cada toque representa pois, algo que hai que facer. Pois, neste caso, o toque de Diana, o máis coñecido, pois, sería erguerse por as mañanas, non? Pero tamén hai toques para izar a bandeira, tamén hai toques para que a tropa rompa as filas, para a chamada, e para calquera cousa. E hai toques distintos, mellor para a infantería que para a armada, e toques distintos aos distintos exércitos do mundo. Por lo tanto, isto é como un telégrafo sonoro realmente moi curioso. E é un instrumento que se estudiaba moi en serio. Por exemplo, o mestre Soutullo, nos estudios que constan del, era un dos instrumentos era o cornetín. E outra cousa máis, fixadevos que non dixen que é un instrumento de vento metal, o primeiro instrumento de vento metal. Por qué? Porque ten unha boquilla metálica e o son se fai cos labios, que hai que poñelos aí a presión do aire, en fin, non é nada fácil facer sonar un instrumento de vento metal. E ben, é un instrumento que seguramente está nos exércitos porque realmente non ten mantemento ningún. É todo metálico e, por tanto, non se degrada nin con temperatura, nin... En fin, é moi portable, é dicir, non pesa nada, e está todo en orden. Por lo tanto, este curioso instrumento que nos sirve para o número 31, para ver, e eu estes días, de verdad que foron estes días, intentei facelo soar e só saco algún sonido. E unha cousa máis, solo, sabedes que a trompeta ten aquí unhas chaves para mover e para poder dar a escala, pero un cornetín só dá notas dun acorde, pam, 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 porque as notas, as 5 primeiras notas do himno español, pam, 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 son así porque é en orixe unha marcha militar, seguramente se tocaba con isto. Vedes, cada nota vai saltando o armónico correspondente arriba e abaixo. Pois nada máis, bo día, e seguimos na casa practicando instrumentos o que faga falta.